Ola, ola, somos os científicos da Bibliocurros. Eu son Ekaich. Eu son Lucía. Eu son Vanessa. E estamos aquí para ensinarvos a través dun experimento como o aceite que usamos nas nosas casas contamina a auga dos ríos, mares e océanos. Para facelo necesitamos auga, aceite, un recipiente para mesturalos e unha culler. Para empezar, botaremos a auga no vaso. Facemos o mesmo co aceite. Como podedes ver, a auga e o aceite non se mesturan, porque son de diferentes densidades. Esta sería a auga dos ríos, onde viven moitos seres vivos como as troitas. E esta sería o aceite, que chega a eses ríos cando botamos polo desaugadoiro. Imos a removelo para que vexades que é imposible mesturalos. Isto ocorre porque o aceite e a auga teñen distintas densidades. O aceite sempre queda por encima e a auga sempre por baixo. Agora botaremos o colorante alimentario que fará dos raios do sol. Como vedes, podemos comprobar que chega moi pouca luz solar ao fondo do río. Moito do colorante quedouse atrapado na capa do aceite. Isto ten moitas consecuencias no ecosistema. Por exemplo, dificultade para que a auga chegue oxígeno ou dificulta o crecemento do fitoplancto imprescindible na alimentación das especies mariñas. Pero en que inflúe isto na contaminación do río? A auga e o aceite teñen distintas densidades e por isto estes dous líquidos nunca se van a mesturar. Cando botamos o aceite polo desaugadoiro das nosas casas, este acabará nas depuradoras, xunto coas augas residuais, e cando estas augas non se ven tratadas, o aceite acabará nos ríos ou nos mares, contaminando e facéndolle moito dano aos seres vivos que viven aí. Está nas nosas mans que isto non pasa. Axúdanos! Adeus! Adeus!